Boda. A avoa púxose moi contenta. Como era moi presumida, foi toda apurada a poñer a roupa máis bonita que tiña. E botou a andar axiña para non chegar tarde. Despois de andar un treito, atopou algo terrible. Avoiña, voute papar! Non me comas, lobo, é que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e volverei máis gordiña. O lobo pensou que era todo ósos e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. A avoiña levou un gran susto, pero esqueceuse do lobo e siguiu camiñando. Pero máis adiante encontrou algo sorprendente. Era un oso que lle dixo: Avoiña, voute papar! Non me papes, oso, é que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e volverei máis gordiña. Pero mira que veciño, que aquí non hai carne. O oso pensou que era todo coiro e deixouna ir. Pois vai, aquí te espero. A avoa levou un susto grande. Máis adiante, máis adiante. Pero esqueceuse do oso e seguiu camiñando. Cando xa estaba chegando, atopou algo incrible. Era un león que lle dixo: Avoiña, voute papar! Non me pape, león, é que estou moi flaquiña. Vou á boda da miña neta e volverei máis gordiña. Pero mira que veciños, que aquí non hai carne. E mira que corpiño, que aquí non hai nada. O león pensou que era todo aire e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. O león. Cando chegou á casa da neta, contoulle o que pasara. A neta díxolle máis A neta díxolle que non se preocupara, como era tarde pudo dormir. Manuel. Para máis adiante. O día seguinte. O día seguinte celebrouse a boda con unha festa arrasada e Pedro medrou o día enteiro e cando chegou a noite seguiron bailando. Pola mañá, cando chegou a hora de volver a casa, a avoa lembrou as tres peras que estaban agardando no camiño e entrou de medo. A neta foi á horta e cortou a cabaza máis grande que atopou, abriulle unha porta pequenichiña e meteuna dentro e botouna a rodar polo camiño. Ao pouco pasou por onde estaba o león. Sen sospeitar nada, o león preguntou: León. Cabaza, cabaciña, non che por aí unha velliña? Desde dentro. Desde dentro a avoa contestou: Non vella, nin velliña, nin velliña, nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. Iria. O león quedou parvo e a avoa seguiu rodando. Máis adiante estaba o oso, este tamén contestou. A velliña. Espera. Iria, espera. Ya. Non empa, non empa. Cabaza, cabaciña, non veches por aí unha velliña? A velliña desde dentro contestou. Unha, dúas, tres. Non vin vella nin velliña. Corre, corre, cabaciña, corre, corre.